A que te adicas? Pois eu fago modelos matemáticos para aplicalos a finanzas dentro dun banco. Entón, poderíamos dicir que me adico ás matemáticas ou ás finanzas. É un pouco unha mestura de todo, quer dicir, programación, matemáticas, finanzas. Mais? En que, o sea, en que traballo estás agora mesmo? Refírome en canto a posto de traballo, se estás nun bo ou no máis bo ou no normal. Comparado cos anteriores, quer dicir? Sí, sí. Sí, quer dicir, aceptable. Normalmente vas collendo experiencia, vas buscando as cousas que máis te gustan, e ao principio mellor entras a traballar nunha empresa ou incluso nun sector, non sabes moi ben de que vai o asunto, que é o que te gustaría facer, e según van pasando os anos vas vendo, pois, o que fan neste departamento interesa máis que no que fan naquel, intentas cambiarte, co cal é normal que segundo pasa o tempo, pois ti vais dando máis a gusto porque coñeces un pouco mellor como funciona a tua empresa, que é o que a ti te chama, e onde primeiro onde ti produces máis, onde estás máis a gusto.